Bos días, rapaces e rapazas. Queredes saber como triunfar en YouTube coa vosa música? Bueno, pois benvidos ao club porque todos queremos sabelo, pero realmente é moi complicado. YouTube, dende que adquiriu Google e sobre todo dende o COVID, deixou de ser unha plataforma na que o músico independiente estaba no centro, porque sí que é verdade que te puñan moitas menos restriccións, por non decir que non había ningún tipo de restriccións con respecto ás plataformas específicas musicais como son Spotify, Apple, iTunes, todo este rollo, Deezer, Amazon Music, que te exixen pagar unha cuota para ti poder subir as túas cancións aí, por exemplo en Spotify e en todas este resto, e ter un contrato con un terceiro que sexa quen se encarga de recopilar eses dereitos de reproducción e de distribución. Sen embargo, en YouTube, dende o COVID para aquí se centrou en ser unha plataforma de vídeos eh, viralizables, vale? Eso quere decir que a música está nun moi segundo, terceiro, cuarto plano. E que está no primeiro plano? Tutoriais sobre todo, vídeos de humor en xeral, ¿no? E de entretenimento humorístico, vamos a decir, que eso entra en diferentes cousas. Entretenimento emocional, creo que é mellor dito. Tanto shorts como os vídeos largos e tal están moi enfocados en causar un impacto e unha emoción constante ao que está vendo. A música son píldoras normalmente de 3 minutos, 30 segundos, que son moi difíciles que se fagan virales, porque dependen de moitas cousas, e é unha cousa que depende máis do persoal que de YouTube. Ti queres que a túa música triunfe? O mellor consello que te podo dar para que utilices as mellores capacidades de YouTube é basicamente que todo o mundo que poda de like, se suscriba, etcétera, porque esa é a maneira na que a túa música vai a ser compartida polo algoritmo de YouTube, cousa que antes non era exactamente así, porque tampouco existía o sistema de recomendacións como existe hoxe. Hoxe o sistema de recomendacións se basa no tempo que é capaz de manter esa canción a persoa escoitándoa, si é de menos de 30 segundos nin siquiera te conta a reproducción, cantos likes ten e cantos suscriptores pode ganar por cada un dos vídeos que subes. O sea, cando hai máis interaccións nos vídeos é cando realmente tes unha promoción por parte de YouTube. Si non, olvídate. E está moi mal pensado para a música, está moito máis pensado para outro tipo de traballos e vídeos. Sobre todo humor, tutoriais e cousas que son compartibles e likeables, ¿vale? Así que dai un like a este vídeo.